a vos. Ahora, ¿qué tal? Muy bien. Muy buenas. ¿Qué tal? Nos echamos para atrás y hacemos todo. Oye, no cámaras, chicos. Por exemplo, podrían entrar canales deportivos botuno para poder facer todo o proceso as fotos para elaborar produtos para enfocados ao deportivo do ánimo. Entón, digamos, que sería a zona de espezamento, onde temos Pinchos de cocido. un produto pasteurizado para... O obxectivo é a posta en marcha nos próximos anos de 7 proxectos estratégicos. Vamos a traballar con estes 24 millóns de euros en 7 proxectos estratégicos. A mellora da calidade da carne de polo. O incremento dos índices reproductivos do polo de carne. A inclusión dunha nova liña xenética de gando porcino. De seguir estudando a raza celta. A reducción do uso de antibióticos na cría do gando. O deseño dun sistema de valorización de zurros, é dicir, dos purins, e tamén o desenvolvemento de alimentos funcionais adaptados ás necesidades nutricionais dos bebés, da población infantil e da población anciana. Esos son os 7 proxectos onde se vai investigar, onde este centro tecnolóxico e Coren van a unar esforzos cunha serie de personas que se van a dedicar justamente a estudar todos e cada un destes obxectivos. Esta sería a sala de espezamento, onde o animal, por exemplo, inteiro, se podría, digamos, ou... Pasas. ¿Ustedes máquinas por pasar aquí? Sí, sí. Aquí é onde rematamos os produtos. Temos o forno, nada do sabor que se pode perder na cocción. Aquí o que vemos agora hai que afinar os caracteres. Nos podemos empezar. Que vemos que, por exemplo, bueno, pues, antes da aplicación do ácido láctico e despois hai unha reducción importante. ¿Qué tal? ¿Qué pasó? Hablo de italianos. Diciembre de 2014. Humedad, grasa, proteínas, cenizas. Bueno, parámetros que estamos muy acostumbrados a... Eso lo identificamos con calidad, con frescura, etcétera, etcétera. Bueno, con este equipo...